Partido Popular de Santiago considera esencial abrir as súas políticas a concellos da súa área de influencia, dada as sinerxias existentes entre eles e o feito de que entre os seus cidadáns vense generando desde fai moitos anos un amplo territorio de convivencia. A todos estes concellos que acabo de mencionar, si sumamos a poboación que teñen entre todos eles, estamos falando dunha poboación en torno aos 180.000 habitantes. 180.000 habitantes que non poden seguir funcionando con concellos desmembrados, tendo en conta o que son as súas conexións sociais, culturais e mesmamente económicas. Somos concellos todos eles que temos poboación que se intercambia, somos concellos que teñen moitas actividades en común e queremos con este acto facer pois unha chamada á cidadanía para que teñan claro e saiban que o noso espírito de colaboración e de resolución dos problemas que se poidan plantexar vanse abordar desde unha óptica non só estritamente local, senón tamén desde unha óptica, como digo, comarcal para facilitar o acceso aos servicios públicos dos veciños aos que aspiramos a gobernar e outros continuar gobernando, non?